Popular decir que anunciar algo que despois non van a cumprir non é o seu cando estamos facendo ahora mesmo traballo de orzamentos, cando menos nós reuníndonos nos distintos concellos, estamos vendo a multitude de promesas dos orzamentos e anuncios que fixo o Partido Popular durante o ano que non se cumpliron, pois é bastante curioso. Vostedes non teñen límites a hora de lanzar calquer tipo de argumento. Tamén curioso ver a cambio de actitude do señor Moreira de cando despois do accidente do 2013, cando no 2014 decía textualmente: o señor Moreira comprometeuse cos veciños a evitar a habitualmente caótica xestión administrativa do equipo de Fernández Lores e exixía ao Concello de Pontevedra o arranxo da ponte. Ahora que, despois de que se enterou de que a competencia da Xunta de Galicia parece que xa non é vostede tan vehemente a hora de comprometerse cos veciños para que se solucione esta cuestión. Calquera diría que vostede utilizou esa cuestión de maneira partidista, non tiña ningún interese real en solventar o tema, non tiña absolutamente ningún tipo de compromiso cos veciños e coas veciñas. Daquelas a Xunta iniciou o expediente para reclamar os datos do titular do vehículo que provocou o accidente. Ao tratarse a ponte medieval dun ben inventariado, a Axencia Galega de Infraestructuras redactou un proxecto para restaurar o Petril no 2014. A idea era aproveitar os sillares orixinais para o que necesitou a autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. A deputada socialista Patricia Vilán, do Partido Socialista de Galicia, tamén presentara outra iniciativa parlamentaria e demandaban ao Goberno do PP que se procedera á restauración integral da ponte medieval e a colocación nela dunha iluminación axeitada ao seu valor estrutural e a perpetuación da memoria que a ponte significaba. Tamén os grupos do partido do PSDG nos dous concellos presentaron senllas mocións nos seus respectivos plenos ao entender que é un dos maiores tesouros históricos do país e un dos máis abandonados polo goberno de Feijóo, debido sobre todo ao exceso de tráfico motor, ao constante paso de vehículos pesados, a maleza que nunca se limpa, as numerosas pedras movidas e desencaixadas ou a carencia prácticamente de iluminación. Dende Marea, e tendo en conta que onte foi o Día Mundial do Patrimonio, queremos apoiar esta posta en valor a protección e difusión do patrimonio cultural e colectivo de Galicia. A ponte medieval de Ponte Sampaio é un dos elementos da arquitectura civil máis emblemáticos de Pontevedra e un dos que ten maior relevancia histórica polo seu peso no fin da Guerra da Independencia do século XIX canto as tropas francesas. Fixéronse multitude de traballos de prospección arqueolóxica durante os últimos anos onde se amplía esa riqueza ao paso dese camiño que habería que restaurar. E tamén queremos, antes de rematar, tamén queremos dar apoio tamén á Asociación de Veciños de Santa María de Ponte Sampaio, que xa se dirixiu á Delegación Provincial de Estradas da Xunta para solicitar que se apliquen medidas de mellora da seguridade vial no núcleo urbano da parroquia, que concretamente os veciños que piden actuacións na PO 266 entre a ponte medieval da que estamos a falar o centro de saúde. Entendemos que tamén é unha boa oportunidade para que se faga unha actuación e se arranxe esta cuestión tamén, que se defende esta riqueza patrimonial inmensa que non está sendo protexida como debera, que temos un gran valor patrimonial en Galicia que debe ser protegido e que debe ser defendido coa mesma vehemencia cando se está no goberno que cando se está na oposición.